o Grupo Socialista fai balance de case 4 anos como principal forza de oposición, destacando o elevado grau de cumprimento das propostas que integraban o programa co que gañaron as eleccións do 2019. Entre as propostas de estrela atuábanse a restitución da Concedería de Igualdade, a execución do Gran Boulevard Termal, o impulso a PEMUS, o rescate a actividade cultural ou a blindase da xestión pública do CAP. Bueno, desde o Grupo Municipal Socialista facemos hoxe o balance destes case 4 anos de mandato que levamos, facemos un alto no camiño, sobre todo para poñer en, labor, en valor a labor do noso Grupo Municipal, dos nove compañeiros e compañeiras que o integramos, porque creemos que durante este tempo conseguimos ser os líderes da oposición, os líderes, os máis proactivos no número de iniciativas presentadas sen tamén en canto a labor fiscalizadora do goberno municipal. E, bueno, estas cousas a veces ingratas, chega o momento de, de poñelas en coñecemento non só da, da nosa militancia, senón tamén dos cidadáns. Cremos que hai un gran traballo feito. Tras catro anos como principal partido de oposición, tamén quiseron facer balance do goberno de Gonzalo Pérez Jacome hai que poñer de relevancia que fomos o grupo municipal que loitou con máis fervor e máis paixón por un mellor proxecto para a estación intermodal de Ourense. Tamén fomos un grupo municipal que apostou desde o minuto 1 polo urbanismo, as infraestructuras, a igualdade, o benestar social, en todas as nosas iniciativas hai un claro ADN socialista e tamén puxemos sobre a mesa propostas innovadoras que estarán nese programa electoral de futuro como é a aposta pola arte urbana, os dereitos LGTBI e todas aquelas iniciativas en materia de novas infraestructuras e tamén de reforzo dos servizos sociais da nosa cidade que é esencial. E tamén non hai que esquecer nunca que tamén fomos o grupo líder en canto a loita polo non desmantelamento da cultura da nosa cidade e tamén Na causa que todos eh, queremos que sexa así, que o novo CAP de Ourense, que todas esas persoas discapacitadas que vayan a estar ali, que sexa de xestión pública e directa.